Intentar facer unha descripción rápida do que foi o que dou de sí o que pasou hoxe, inclusive os antecedentes que hai en relación con este problema. Logo, se queredes, mesmo podemos falar todos os aquí presentes para aclarar calquer tipo de dúbida. Bueno, imos ver, nós no Parlamento Galego, a través aí da esforzada xente do bloque de LASE, pois levamos tempo presentando iniciativas parlamentarias de cara a resolver dunha vez por todas o que leva sendo unha constante. Aquí, desde que no seu día se fixo o espigón de abrigo, desa maneira, provocou, como sabedes, alteración de correntes, sedimentación de aires na parte interna da dársena do porto, e logo aquí a area basculou dunha parte que se erosiona até outra, pois que efectivamente está facendo unha auténtica desfeita, non só estética, senón que mesmo na estrada, nos sumidoiros do propio concello e demais, que decir unha situación pois que non é de recibo. Bueno, eu quero vos dicir que levamos con este tema moitos anos de Dios, moitos anos. Fixademos como foi cambiando, incluso foron pasando conselleiros diferentes, gobernos diferentes, como foi cambiando o conto. Eu teño aquí, nos tendemos a jardar as cousas, non? Así en plan arqueoloxía. A primeira resposta que temos, en función de cando detectamos que se estaban producindo problemas demais, por tanto, manifestamos esa preocupación nunha iniciativa parlamentar no Parlamento Galego, é do ano 2002, hai casi 10 anos, onde a resposta oficial da Xunta é: non temos constancia por parte do ente público Portos de Galicia de que se produciran problemas de calado no porto de LASE. E continúa: entre as previsións contempladas polo ente público Portos de Galicia non figura a construción dunha dársena de abrigo neste porto. É dicir, daquela pasamos dunha situación na que nin recoñecían que había problema de ningún tipo a, paulatinamente, coa teimosía, coa presión, coa constancia de estar en riba das cousas e tal, polo menos tiveron que ir cambiando paulatinamente de opinión, recoñecendo que o problema existía, pero acabábamos nunha situación de perpetuar esta situación. Para nós o problema era que pasaban presidentes do ente público Portos de Galicia e demais, empezaron a recoñecer que o problema existía, había grandes promesas, compromisos, declaracións, pero logo na práctica non se facía nada, a non ser, efectivamente, actuacións parciais, cada X tempo, de ir collendo a área dun lado para outro, pero sin abordar o problema de fondo, o problema que provoca pois que este dique que fixeron no seu día siga facendo todo ese traballo. Nos, polo que estábamos, era por unha solución de fondo, estrutural, que impedira no futuro tanto situacións de inseguridade para as propias embarcacións, como ben dicía Diana. É un auténtico escándalo que cando hai temporal, barcos de LASE con porto base en LASE teñan que marchar fundamentalmente a Camariñas, porque aquí se poden producir desperfectos, danos e demais das embarcacións. É un escándalo, un dique que ten 390 metros de longo. Por nós o que si fixemos foi, grazas aí ao traballo de Diana, de Xosé Manuel, dos compañeros e compañeras do bloque de LASE, termos argumentos que nos serviron poderosamente para poder defender esta cuestión no Parlamento Galego e nas Cortes do Estado. Por unha banda, a inseguridade das embarcacións. Aquí en LASE hai aproximadamente, segundo o censo oficial, 50 embarcacións pesqueiras con porto base en LASE. Fundamentalmente son de artes menores, hai algúns volanteiros tamén, pero en todo caso, aquí hai un potencial. Claro, nós sabemos que os problemas do sector pesqueiro a día de hoxe son moitos, hai moito frente aberto. Hai desde unha política de cuotas na que é alucinante, pero non deixan pescar habendo peixe no mar, por unhas directrices comunitarias aberrantes, inxustas e falsas. En todo caso teñen a ver coa intención deles de facer ese co mercado noso e introducir o peixe pola vía de importación mentras a nosa flota non a deixan pescar. Ese é o esquema de fondo, pero con independencia dese tipo de problemas que efectivamente habrá que resolver, o que non era de recibo que un porto como de LASE non tivera infraestructuras mínimas de apoio ao sector pesqueiro que ten porto base aquí, en LASE. Bueno, nós, cando enfrentamos nesta legislatura este problema, e isto, bueno, últimamente estes días pois levamos falado bastante Xosé Manuel e máis eu. Claro, xa a primeira dúbida que tes é a seguinte: por primeira vez este ano nos orzamentos
do ente público Portos de Galiza é a primeira vez onde hai máis cartos para portos deportivos e náutico-recreativos que para instalacións vinculadas ao sector pesqueiro, marisqueiro e máis. Quero dicir, a aposta política do actual goberno do Partido Popular, pois por unha visión do litoral galego máis vinculada ao turismo, ao glamour, a unha visión sanxenso que ao que nos dá de comer, a pesca, o marisqueo, e a través disso todo o efecto dominó que provoca na economía das zonas costeiras. Nos, desde logo, polo que non temos nada contra o turismo, nada. Ahora, nos polo que apostamos por riba de todo é pola actividade productiva, pola pesca, polo marisqueo, pola súa dignificación e, por tanto, que ten que contar con instalacións portuarias dignas. E a partir de aí podemos falar de outro tipo de cuestións vinculadas ao mundo turístico e demais. En todo caso, sabíamos que había un problema serio derivado de que nos orzamentos da Xunta se digo que unha parte moi importante dos cartos, ademais de facer piscifactorías, gaiolas de salmón, todo tipo de, incluso dentro de Portos de Galiza, agarrádevos, pero as grandes prioridades de Portos eran facer unha goleta que custaba máis de 2 millóns de euros e non sabemos ainda día de hoxe exactamente para que, non sabemos. Afortunadamente, e con presión nosa, abandonaron o proxecto da goleta esta, agora queren facer, e de verdad que non é coña, un porto en Sinzo de Limia, que hai que ter Sinzo de Limia, provincia de Ourense, para que nos ubiquemos. Sí, sei que é fluvial, bueno, evidentemente é fluvial, non van estar furando hasta chegar a Ourense e tal, pero con cartos de Portos de Galiza na provincia de Ourense nunca se mirou este tipo de cosas. Bueno, pois estes son capaces disto e demais.